con unha balada de un compositor americano, de James Barnes, que é un dos grandes compositores para banda de música, si suena tan bonito. E agora vamos a tocar unha obra dunha compositora ourensá que é mestra aquí no Conservatorio Profesional de Ourense e que se chama María Mendoza e a obra chamase La Bella e que é sobre un poema sinfónico que ten ela e un extracto dun tema de unha das persoaxes que é a Bella Durmente. Moitas gracias.
xa nos vamos a despedir. Vamos a dar un paso a banda do meu gran amigo Pedrito, don Pedro, maestro da banda municipal de Ourense. E, bueno, quería agradecer a Rubén e a directiva da banda de San Cibrao por convidarnos. E, bueno, antes de rematar, me gustaría ter un pequeno detalle, porque me están pedindo aquí na banda os componentes que temos un músico de cumpleanos, entón queren cantar o cumpleanos feliz. Felicidades, ya. Bueno, despois paga el las cosas.
está, falou, pois creo que teño que falar tamén, creo. Moitas gracias a Rubén e a Agrupación de San Ciprián por convidarnos a nós. Para nós é un orgullo, un placer estar aquí. Somos unha escola de banda que se formou fai moi poquinhos anos, fai 4 ou 5 anos. Estamos moi orgullosos de poder expandir o noso traballo, sair afora e mostralo. Tamén, gracias a ti por as palabras de antes, espero que disfruten do concerto e da banda de despois. Acabo de tocar ahora un paso doble galego, espero que lles gustaran, e agora tocaremos das pezas de un corte clásico para a banda e finalmente unha peza un pouco máis bailable, e espero que lles guste. Moitas gracias.
pero que bien empaquetáis allí en Comodoro de Que traballo. Moitísimas gracias. Abrímolo, ven. Que eu son moi malo. Ahora o resto dos músicos, bueno, temos que José Luis, moitas gracias e Pedro polo detalle. Muchísimas gracias. Sí, sí. A quen lle dá? Vale. A esperar. Bueno, nós tremoslle unha das joyas que temos en Beric, que é o Viño Monterrey, e tamén un agasallo dun artesán de repostería. E, bueno, moitísimas gracias por invitarnos e que lle tomedes unhos viños cando vaiades por Beric a vosa salud. Vale.